Ola a todos, ora imos a seguir repasando outro exame do 2001. Na mesma entrada publiquei o vídeo do suño do 2001 e ora a opción de setembro. Entonces, vemos aquí que aparece o código xenético. Bueno, fixadevos, neste ano houbera moitos problemas porque tiveran un erro a hora de publicar o código xenético que francamente non sei como non se dieron conta porque non sei se vedes aí que está cho de us, e agora vamos a ver que naquel momento pues, tuvieron que invalidar parte un apartado. O que pasa é que todo isto valía 2,5 puntos e o apartado que afectaba, pois a mellor valía 1 punto e non vos pensedes que compensaron demasiado naquel momento. Porque había outra opción para ler o código xenético que vos vou explicar agora e a xente, pero bueno, non era moi xusto. Vamos a comezar. Temos aquí un segmento da cadea de ADN. Teñome que fixar nos extremos, 3', 5'. Este é un xen. Un xen é un fragmento de ADN que ten promotor, exón, intrón e rexión de terminación. Aproveito para repasalo. Entón, aquí me dice que cal sería a secuencia do ARN mensaxeiro. A partir de eso, bueno, pois tendes que ir ao sencillo, é facilísimo. Sabedes que dentro do ADN da doble hélice, cando hai unha A, enfrente hai unha T. Cando hai unha C, hai unha G. Pero ahora pasamos de ADN a ARN. E non tes que por os mismos nucleótidos, sino que tes que por os complementarios. Entonces, si tú tes timina no ADN, si queres formar un ribonucleótido, tes que levar adenina, a complementaria. Se tes adenina, como temos aí no ADN, enfrente, que temos que por? Tocaría por timina, pero non a hai no ARN. Entonces, temos que por uracilo. Sería, polo tanto, enfrente da T, A, enfrente da A, U, enfrente da C, G, C, G, enfrente da T, A, enfrente da A, U, enfrente da C, G, enfrente da T, A, enfrente da G, C, G, C, bueno, seguides así e vedes que cando hai unha A no ADN tes que pôr unha U no ARN e cando hai unha T no ADN pos unha A no ARN e a C e o G son ao revés. Entonces, isto é fácil, só hai que acordarse de eso. Empezades, pondo tamén o extremo complementario 3' e 5', polo tanto, o teu ARN mensaxeiro ten que ser, vou non decir todo seguido, 5', e sería A, U, G, G, A, U, G, A, C, C, G, U, A, G, U, A, C, G, C, U, G, C, 3'. Temos o ARN mensaxeiro. O importante é que o entendades para que podades facer máis exercicios. Xa está, e agora me dicen, en que lugar da célula se realiza ese proceso? Eso é teoría. A transcripción onde? No núcleo. Lembrade que puñamos no encerado. Dogma da biología molecular. Cal era ese dogma? Pensade, ADN flecha, replícase, flecha dereita, ARN transcribe, outra flecha proteínas, a traducción. Entón, a transcripción é no núcleo. Tendo en conta o código xenético do cuadro adxunto, escribe a secuencia de aminoácidos codificada por o ARN do apartado anterior. Que hai que facer aquí? E en que parte da célula sucede? Bueno, a transcripción ten lugar, no núcleo, bien. E a traducción, a síntesis de proteínas, é no citoplasma. Entón, aquí, o ARN que vos acabo de decir, que escribimos o que nos daba, hai que coller cada 3 nucleótidos do ARN, indícame a posición dun aminoácido. Como este código non estaba moi ben neste examen, é mellor que o fagades mirando por un código xenético normal, vale, no libro ou mirades no ordenador calquera. Si aquí o primer triplete que tiñamos era A, U, G, pois tendes que ir a mirar aquí A de lado, U arriba e G, que vos vai a dar metionina. Coincide que é o triplete de iniciación. O seguinte triplete, que sería G, A, U, pues vades a mirar G abajo, U arriba, bueno, G, A, U. Con lo cual sería AS, pero como veis, aquí sería difícil de ver. Facedeo con outro código. Así, vades sustituindo e obtedes toda a proteína.
Vale, ahora me dice, apartado C, ¿qué ocurriría si a base escrita final G, a última base, falle unha mutación e lle pos unha A? Entón, aquí abaixo de todo tendes ACG e che dice que poñas ACA. Si tú tes ACG, no ARN tes UGC. E UGC está aquí, vos ten que dar UGC, os daría cis. Se ahora pondes unha A a final de todo, eso no ARN sería unha U, sería UGU, que tamén vos daría cis. Por lo tanto, no primeiro caso, esa mutación é unha mutación neutra, non pasaría nada. Terías o mismo aminoácido e a proteína non cambiaría. Sen embargo, se dice, e se a cambiases por C? Pois si aquí ao final pos unha C, o codón que vas a obter é UGC, perdón, UCG, y UCG en el ARN, UCG sería ya, UGC, perdón, sería un aminoácido distinto, ya nos daría el triptófano, ya no nos daría cis. Por lo tanto, en el primer caso, la mutación es una mutación neutra, pero si se cambia por C, me da un aminoácido diferente y, por lo tanto, la proteína es distinta. Explica as consecuencias de cada unha desas mutacións, acabamos de decirlo. No primeiro caso non pasa nada, e no segundo caso cámbiase a secuencia de aminoácidos e a proteína é diferente e xa non pode realizar a mesma función. Define. Cromatina, xa o definimos no examen anterior. Que era a cromatina? ADN unido a proteínas cando a célula non se divide. Que é un nucleosoma? Repetido do examen anterior. Nucleosoma, unidade estrutural da cromatina. Era un conxunto de proteínas cunha volta de ADN, formaba parte do collar de perlas. Cromátida e irmán. Bueno, cromátida e irmán pertencen ao mesmo cromosoma. Un cromosoma con dúas cromátidas son irmás. Eso quere decir que teñen o mismo ADN, porque un cromosoma que se formou despois da replicación, son idénticas. Sin embargo, cromátida homóloga son los cromosomas homólogos que tienen o mesmo tamaño, a mesma forma, pero un ven do pai e outro ven da nai. Entón, por dentro, a información xenética é distinta. Outra pregunta. Cal é o papel da reverso transcriptasa? Esta mañá na clase online falamos do VIH e vos dixe que había unha enzima que era transcriptasa inversa o reverso transcriptasa esta. É a que fai a transcripción ao revés. Primeiro, que non sabes o que era, pensa, que peso temos a cabeza, acaba en asa. Non sabemos que todo o que acaba en asa son enzimas. E despois lee, transcripción reverso, pois a transcripción ao revés, é unha enzima que cataliza a transcripción inversa, que o que fan os retrovirus. En que organismo se encontra? Pois acabamos de decirlo, nos retrovirus como VIH. Ben, ahora tendes aquí un microscopio óptico que vos manda por as partes. Bueno, pois o un sería ocular, que é a lente por onde vemos, o 2 serían os tornillos macrométrico e micrométrico que nos permiten enfocar, o 3 serían os oculares, que tamén teñen unha graduación que nos permiten tamén aumentar, non? E ver mellor a mostra. E despois o 4 sería o condensador e diafragma, que o que fan é controlar a entrada de luz, e 5 sería o foco de luz, un espello, unha bombilla ou o que sea. Entón, nos dice que, digamos, a función de cada unha. Penso que se o dixen. Define o poder de resolución do microscopio, a distancia en que hai entre dous puntos máis próximos. Solo tiñades que estudiar o principio de curso e as partes do microscopio, o poder de resolución e o número de aumentos. Eran as dúas definicións que están no tema da célula. Pois repito, a distancia que hai entre os dous puntos máis próximos. Indica este de enzimas. Como afectaría? Solo hai que decir, aumenta ou disminuye a velocidade da reacción catalizada por unha enzima nas seguintes situacións. A. Aumenta a concentración de substrato. A ver, canto máis substrato, canto máis reactivo, máis posibilidades hai de que a reacción vaya máis rápida. Pode aumentar. B. Aumenta a concentración de enzima. Cando hai máis enzima, aumenta tamén a velocidade da reacción, está catalizada. Se engade un inhibidor do enzima, no, o inhibidor o que fai é bloquear o enzima, disminuye a velocidade da reacción. Aumenta a temperatura, mirad, normalmente calquer reacción química, se aumenta a temperatura é bo, se estimula a velocidade. Fixadevos
cando no laboratorio queremos quentar algo, un tubo de ensayo cunha pinza, se quenta un pouco e facilita a reacción. Ou vos na casa, se queredes mezclar colacao e facer unha disolución con leite, se quentades o leite, ese colacao e ese Nesquik, mezclase moito mellor, non? A temperatura acelera tamén a velocidade da reacción. Que é un holoenzima? Un holoenzima é un enzima complexo que está formado por un apoenzima, que é a parte proteica, e un cofactor. Isto dos temas dos enzimas. Acordadevos, holoenzima é igual a apoenzima, que era a parte proteica, máis o cofactor. Normalmente as enzimas sempre son proteínas, o sea, normalmente non, son proteínas sempre. Están formadas por aminoácidos, nada máis. Pero hai uns enzimas complexos que poden ter moléculas que non son proteínas e que estén axudando. Eses enzimas son os holoenzimas. Esa molécula que se pode pegar a eles sin ser proteínas, os cofactores, que podían ser un ión, podía ser unha molécula orgánica que actúe como un coenzima, como un grupo prostético. Ahora, só tiñades que decir o que era un holoenzima. Que é unha poenzima? A parte proteica do holoenzima, vale? Do enzima complexo. Define os seguintes conceptos. Fagocitose. A ver, que era fagocitar? Pois fagocitar non era cando dixerían os glóbulos blancos as sustancias extrañas. A fagocitose é un tipo de transporte que o estudiamos na membrana plasmática, transporte de macromoléculas hacia o interior da célula. É un tipo de endocitose. É cando se transportan moléculas sólidas hacia o interior das células. A plasmolise o estudiamos no primeiro tema, na auga, cando falamos da disolución e das propiedades. E a plasmolisis e a turgescencia, falábamos, non sei se vos acordades, vamos a situarnos un pouco, cando a concentración da célula e do medio eran diferentes. Entonces, o normal era que houvese intercambio de auga para igualar a concentración. Isto todo eran os fenómenos osmóticos. E a plasmolisis era cando podía suceder que a célula perdía auga, se secaba e podía morrer, porque o medio era hipertónico e a célula era hipotónica e perdía auga. Saponificación é o contrario a esterificación. Entonces, esto vímoslo no tema de lípidos. Tú decías, glicerina más 10 ácidos grasos, esterificación me dá unha grasa, pero ao revés, se tú tes unha grasa e a rompes e obtés glicerina e ácidos grasos, eso é a saponificación. É unha reacción que nos vai a permitir despois formar xabóns. Rompemos as grasas, añadímoslle hidróxido sódico e formamos o xabón. Fermentación. Que é a fermentación? É un catabolismo dos azúcares, pero que é incompleto. E sucede no citoplasma. Nunca se queiman de todo. Se produce unha degradación de glucosa a ácido pirúvico. E desde aí, pois a ácido láctico, ácido alcohol etílico, o que sea. Na que temos nós é a fermentación láctica. Glucosa, ácido pirúvico, e non vai á mitocondria e vai á ácido láctico. As fermentacións son un catabolismo incompleto porque non se rompe de todo a materia orgánica, solo nos dan 2 ATPs, solo 2 ATPs, porque os NADH non van á cadena respiratoria. E que a inmunidade? Pois son os mecanismos de defensa que temos ante as sustancias extrañas, ante os antíxenos. Explica nunha frase en que consisten os seguintes procesos. A ver, ciclo de Calvin, nunha frase. Que é o ciclo de Calvin? Pois é a fase oscura da fotosíntese. Entón, en que consiste? É cando se produce a fixación de CO2 co fin de fabricar materia orgánica. Cadea respiratoria e fosforilación oxidativa. Estou na mitocondria. A cadea respiratoria era cando os coenzimas reducidos liberaban electróns e protóns, eso se movía por a membrana interna da mitocondria, provocaban esos electróns un fluxo de protóns que pasaban por ATP sintetasa e se sintetizaba ATP. A cadea respiratoria e a fosforilación oxidativa están conectadas. Os coenzimas reducidos descargan os electróns e os protóns e, como consecuencia, vamos a obtener a síntese de ATP na mitocondria. Beta-oxidación dos ácidos grasos. Que era beta-oxidación? Pois cando rompemos os ácidos grasos. Os ácidos grasos podemos rompelos e formar acetilcoenzima A e un resto de ácido graso. Isto chamase beta-oxidación ou hélice de Linen e ten lugar na mitocondria.
E cada vez, isto era, a ver se vos acordades, se non, o consultades que é o que tedes que facer. Ir estudiando según repasamos. Beta oxidación. O ácido graso actívase. Primeiro lle pegas o acetil, o sea, o grupo CoA, e consume un ATP. Unha vez que tes o ácido graso activado, o rompes, e libera NADH e FADH, e obtés acetilcoenzima A e o resto de ácido graso. Esa é a beta oxidación, que é o catabolismo de ácidos grasos en la mitocondria. Glucolisis. A glucolisis é catabolizar a glucosa no citoplasma, de glucosa a ácido pirúvico. Se continúa na mitocondria, pois entonces xa pasamos ao ciclo de Krebs, cadena respiratoria, fosforilación oxidativa. Pero se non, hasta aí, de glucosa a ácido pirúvico no citoplasma. Ciclo de Krebs, pois é cando dentro da mitocondria é unha ruta anfibólica, pero normalmente a estudiamos no catabolismo. Cando a acetilcoenzima A, que provén de outros catabolismos, se une ao sal acético e forma ácido cítrico e se descarbosilan, se perden os carbóns do acetilcoenzima A e se obteñen coenzimas reducidos e ATP. Acordádevos que na clase vos decía, a ver, cantádeme, que rutas metabólicas son comunes a cualquier catabolismo? E todos decíades, ciclo de Krebs, cadena respiratoria e fosforilación oxidativa. Entón, o ciclo de Krebs ten lugar na matriz da mitocondria e o obxectivo fundamental do ciclo de Krebs é desfacerse dos carbonos do acetilcoenzima A, pero tamén obtén coenzimas reducidos e ATP. Xa dixemos todo. Por último, terminamos. Esquema dunha bacteria, repasámoslo esta mañá, por ao menos 5 componentes. Bueno, pois empezade por as membranas. A máis interna, membrana plasmática cos mesosomas, por fora a parede celular, e algunhas bacterias poden ter todavía máis hacia fora a cápsula. Os flagelos para o movimento, pilis ou fimbrias para comunicarse con outra bacteria, e no interior, cromosoma bacteriano, unha molécula circular de ADN, ribosomas, poden ter ribosomas, e nada máis, porque logo ten gránulos de reserva. Esas son as estruturas fundamentais. Tamén teñen plásmidos. Vos dice que fagades unha diferenciación entre a pared bacteriana e a pared celular vegetal. A pared das bacterias ten un azúcar diferente, o peptidoglucano mureína, e algunhas, ademais, poden ter lípidos, que falábamos esta mañá da diferenciación das gram positivas e as gram negativas. E, sin embargo, a pared celular vegetal, que repasamos no examen anterior, que tiña pois celulosa, hemicelulosas, pectinas, pero en ningún caso tiña peptidoglucanos. A diferencia, sobre todo, son os azúcares. E tamén que a pared celular vegetal pode ter 3 capas, lámina media, pared primaria e pared secundaria, e a parede bacteriana non. Fai unha clasificación das bacterias en canto a nutrición, pois poden ser nutrición autótrofa e heterótrofa. Isto o vístedes na primeira evaluación que estudiamos a célula procariota e agora no repaso dos microorganismos. Entón, nutrición autótrofa transforma a materia inorgánica en orgánica, quimiosintéticas e fotosintéticas. Nutrición heterótrofa, o que fan é consumir a materia orgánica fabricada por outros, serían comensales, as que se aproveitan das sobras, do que lle sobran a outros seres vivos. Simbióticas, viven dentro dun organismo beneficiándose desa materia orgánica e producindo tamén beneficio para ese organismo. Parásitas, as que infectan un organismo, se aproveitan desalimentanse del, pero lle causan un daño. E saprófitas, as que se alimentan dos restos orgánicos mortos. E con isto rematamos o examen de setembro. Polo tanto, eu estou repasando, eu estou explicando, e vos escoitades o vídeo, aproveitades para estar estudiando como eu vos digo, e o escribides e mo mandades, vale? Bueno, pois esta é a tarefa que tendes que facer mañá, viernes e o fin de semana. Un saúdo, un abrazo e vémonos o luns nunha clase online.